Buenos días, mi compañero es Iago Villa, Iago Pedreira, que medio defensa, de defensa dos fillos de Breogán, da Coruña, da selección galega de fútbol galénico, como he dicho, pues, también este ano cuyo puesto de adestrador dos últimos doleiros. Eu son Pablo Miragaña, que son dianteiro dos fillos de Breogán, e tamén da selección nacional galega de fútbol galénico. Neste vamos a hacer a modo de cursiño breve, explicarvos as habilidades técnicas máis habituais do fútbol gaélico para que todas aquelas persoas que queirades comezar no deporte, pois teñades unha pequena guía para seguir e evitar os erros máis frecuentes, e tamén pois, para as xogadoras e os xogadores que xa levades un tempiño nesto, pois que podades facer un repaso. Entón, as habilidades que vamos comentar entre Iago e eu son dataset, as agrupamos en 4 bloques, que serían un primeiro de habilidades para recuperar ou gañar a posesión dun balón que está dividido, que non o ten nadie, que non o ten ninguén. Un segundo bloque que nos explicaría as técnicas para manter a posesión. Outro terceiro, que serían as habilidades para liberarnos desa posesión. Un cuarto bloque, xa derradeiro, que serían as habilidades defensivas ou as habilidades para disputar un balón que controla un adversario. Pois comezamos. Neste primeiro bloque imos a repasar as técnicas para gañar ou controlar un balón dividido. Primeiro temos o crossleaf, ou inclinarse para gañar un balón que está á altura do chan. Logo temos a coller o balón en diferentes alturas do corpo. O hit catch, que é o balón alto, o low catch, que é o balón baixo, o body catch, o balón á altura do peito, e o reach catch, que é o balón á altura da cabeza. Ben, a primeira técnica que van falar é o crouch lift, que agacharse, bueno, non sei se dixen ben, pero en galego é agacharse a coller o balón. No fútbol gaélico masculino non se pode coller o balón se está parado no chan ou rodando polo chan directamente. No fútbol gaélico femenino sí que se pode, é a única diferencia que hai na técnica, despois o resto da técnica é semellante, que consiste en adiantar a perna non dominante, neste caso como eu son diestro, adianto a perna esquerda, poñela polo lado do balón, protexendo tamén as nosas mans de golpes que nos podan chegar por aquí, poñer as mans diante, non polo lado, diante, e despois coa perna que levamos detrás, empuxar o balón hacia as nosas mans. Nese momento, inmediatamente que temos aquí, metemos o balón ao corpo, erguémonos e comezamos a xogada, protexendo o balón. Os erros máis comuns que temos aquí, vanos comentar un poquinho Iago, bueno, vanos facer un pouco de exemplo. O primeiro erro que temos máis común é non baixarse suficiente, non baixarse da bombo para coller o balón, co cual temos un perxuicio físico, que forzamos todas as lumbares e os isquiotibiales, que son os isquiotibiales unha zona peligrosa para o fútbol gaélico, e despois tamén temos un perxuicio técnico, é que o balón non sale para adiante, non o temos controlado. Do mesmo xeito, se ponemos as mans hacia os lados do balón, en vez de diante, tamén calquer fallo, calquer erro de forza no golpeo do balón, xa non sale o balón para adiante e non temos controlado o balón adecuadamente. E despois, unha falta técnica, que é tocar o balón antes de golpear. Eso van nos pitar falta, entón tamén é outro erro que está aquí. Ben, en canto a recepcións, empezamos a explicar pola recepción alta, o high catch. A recepción alta é a maneira que temos de coller o balón cando vai por encima da nosa cabeza. Temos que coller un poquinho de carreira, propulsarnos, coxeonllo, de maneira que saltemos con forza, non tan vertical, senón un poquinho máis para adiante. Os brazos teñen que estar diante de nós e bastante estirados para ter unha vantaxe con respecto ao adversario. As mans é moi importante poñelas con forma de V dobre para non mancar os dedos cando nos chega o balón. Temos que recibilo sempre nesa posición, acordadevos que é moi importante. E despois, unha vez que acollemos, levámoslo ao peito. Sería unha cousinha e metemos aí. Incluso con un pouquinho máis de forza hacia adiante se pode. O
os erros máis comuns nesta técnica pois serían, por exemplo, non estirar ben os brazos cando collemos o balón. Se non estiramos ben os brazos cando collemos o balón, eu que cheguei tarde ao salto, recupero a posesión, ou polo menos xa dificulto, facendo simplemente isto. Outro erro é non calcular ben, iso hai que corregirlo solo adestrando, pero non calcular ben os saltos, entón, que por exemplo, saltes tarde ou saltes antes do tempo. Lógicamente, iso xa é un pouco a habilidade de cada un. E despois, outro erro é non propulsarse co xeonllo cara arriba, de maneira que non tes tanta estabilidade, sobre todo nunha carga lateral. Se non te propulsas e saltas normal, ante un salto vaste ir moito máis. Cambio, se te propulsas coa forza e encima metes o xeonllo, non recibes golpes por diante, non recibes os golpes que recibas laterais, pois valos tolerar mellor. A segunda recepción de que vamos a falar é o body catch, recepción ao nivel do corpo. Normalmente esa técnica é moi semellante a que fan os porteiros no fútbol e utilizamos cando o balón ven con neve, ven de moita altitude, é moi perigoso para os nosos dedos. Ou tamén cando estamos sós e podemos tomar o tempo para recollerlo. A idea desta recepción é lanzar o balón arriba cando o recolle, fai un poquinho iso. Amortigua co corpo, atacando o balón. Se vos fixades, atacou o balón, non se quedou retrocedendo. Amortiguou, colleu. E os erros máis frecuentes que pode haber nesta técnica, pois son, por exemplo, unha cosa tan sencilla como non mirar o balón e pechar os ollos. Nese momento perdemos precisión, pecho os ollos e hago. Como lle dá medo, neste caso o colleu porque é moi habilidoso. En outros casos cae o balón ao chan. Despois, se colocamos os cóbados, en vez de collelo así, colocamos separados, é moi típico, mándame. E parece unha tontería, pero vésemos nos partidos. E despois, outra cousa que é importante é non retroceder cando lanzan o balón, non, porque perdemos moita vantaxe con respecto ao adversario. É moito mellor se ven o balón alto, manda o máis alto, ya, se ven alto, atacalo e collelo. Teño tempo, pero non perdo esa inercia. E sempre o balón queda máis amortiguado no pé. A terceira técnica de recepción da que vamos falar é o low catch, a recepción baixa, que consiste en coller un balón que vai botando. Neste caso, Iago vai facer a demostración e consiste en adiantar un pouquinho o pé, porque vimos en carreira hacia o balón, como sempre, para ter esa vantaxe, e coller o balón rápidamente contra o peito e erguernos. Esta é unha técnica sencilla e sale bastante natural. Entón, a idea sería... Ando xa outra vez. Inmediatamente, ela colle, incorpórase e sale pitando. Os erros tamén, perder ya vista o balón, abrir os brazos, que nos volve a escapar, ou non atacar o balón e darlle a ventaxa ao adversario. A última recepción que imos explicar hoxe é a que cando ven a altura da cara. A recepción é moi sinxela, é casi igual cando está por alto, as mans en V, diante da cara, non pechar os ollos, e rápido para o peito, para proteger o balón e seguir correndo. Os erros o mismo, os erros neste reach catch que se chama, é simplemente non estirar ben os brazos, se non os estiras, chego desde atrás e xa tiro. Fechar os ollos e tamén non poñer as mans en V dobre, que ollo que as escordaduras dos dedos é unha lesión frecuente e moitas veces é simplemente por esta tontería. Ben, o segundo bloque de habilidades técnicas son as técnicas para manter a posesión que acadamos previamente. Teríamos o bounce, que é o bote, simplemente, o solo, que para entendernos viría sendo como un pequeno toque co pé ou un bote no noso pé. Temos a finta, o feint, que digamos un movimento lateral, unha finta co corpo, e despois temos de roll, o evasión.
evasión, que é xirar sobre as costas do noso adversario. Ahora imos co bote. O bote é un bote sinxelo, bastante sinxelo. Ti vas coas dúas mans, logo de chegar á altura botas con unha e recolles coas dúas. É directamente o peito, para seguir correndo. É un movimento moi, moi efectivo e que dálle moita velocidade ao xogo, pero só podes facer unha vez, logo tens que intercambiar co solo ou pasada, tal. Non na podes... mesma xogada, non se poden facer dous botes consecutivos, ainda que podemos facer a cantidade de botes que queiramos. A única cousa é que non podemos facer dous consecutivos. Os erros máis habituais que hai, bote coas dúas mans. É pouco efectivo porque un bote no sitio, non, por exemplo, non podes protexelo, non podes seguir a carreira. Botalo moi, moi feble ou moi forte, que feble vai ser para o chan, perdes o control, ou moi forte vai ser por enriba da altura do peito e tens que collelo, está moi exposto e logo tens que guardalo. Ou tamén outro erro é boto o balón e quedome así. Vais a tomar polo cu. A técnica do solo, que é unha técnica que ao principio crea un pouco de ansiedade, pero que é bastante sinxela cando se practica ben desde o comezo, consiste en facer un toque co pé, digamos como un bote no noso pé, coa salvedade diferenciando co bote, que podemos facer os solos seguidos que nos dé a gana, e que é a técnica que temos que usar cando queremos manter a posesión entre botas. Cando xa fixemos un bote, aí só podemos facer o solo. Despois, solos consecutivos podemos facer os que queremos. O solo consiste en ter o balón coas dúas mans, soltamos o balón coa man do pé co que vamos facer o solo. Neste caso, eu que son diestro, parei no coa dereita, vale? Se o fixera coa esquerda, soltaría coa outra. Despois, mantería a perna ben estirada, o balón o solto abaixo, xogo con o cello e o balón ten que vir a esta zona, que é a miña zona de seguridade, para amarrar. A idea sería un poquinho esto. Vai coas dúas mans, solto, pago e aseguro. Vale? Os erros máis comuns nesto, pois sería, por exemplo, soltar o balón moi arriba e levantar o pé. Isto queda o balón moi exposto e vindo incluso mesmo desde lonxe é fácil que lle recupere. Despois, outro, non facer ben o xogo de no cello, total, o balón pois o sae pa diante ou queda floxo, ou tamén é moi habitual que lle demos moita forza e sale o balón a veces pois moi alto, aínda que a colla, que foi quedou aí un pouco de paripé, pero aínda que a colla, pois é moi fácil que marroube, non? As puxen moito. E o cambio de facer, se es destro coa esquerda e se es esquerdo coa dereita. En plan, o cambio de man para facer o solo, que é como non unha deixada limpa, recta, que vai con unha diagonal, é máis difícil de controlar. O normal é que saia para outro lado. É antinatural, cortanos, estamos facendo un movimento por diante da nosa carreira, cortanos a carreira. A idea de facer o solo é que a carreira non se vexa interferida. Finta co corpo pois consiste en marcar ben un movimento, o movimento cando eu vou de cara a un adversario, marcarlle que vou a ir a unha dirección e sair con moita forza ata a dirección contraria. Normalmente intento guardar o bote para ese momento, entón aproximo-me con un solo. Vais achegando con un solo. Entón, en este momento é cando el me marca a finta para aí, eu vou e sale para o outro. Quizás neste caso foi un pouquinho preto demais, é un dos erros é non calcular. Se é moi preto, vou me botar en riba del, se o fai moi longe, pois non engaña a ninguén, non engana a ninguén se o fai tan longe. Entón, hai que buscar o momento xusto. Despois, outro erro é, cando pase por diante de min, facendo a finta, levar o balón moi exposto, porque eu, home, podo racionar e roubar.
marca fit. Marca. Entón, leva o balón moi exposto en ese momento que é crítico, non? E despois, outro erro é non transmitir ben o peso cara a esta perna e non sair con forza cara a outra. Hai que marcar moi ben os extremos do movimento. Entón, sería un pouco, quédate aí, ya, que pasa. Sería un pouquinho. Hai que marcar aí e salir para o outro lado rápido. Se eu non cargo o peso e fago así, perdo moita forza e, encima, engano moito menos. O rolling é cando estamos nun momento que estamos ombreiro con ombreiro, estamos o defensa está moi cerca de nós, está intentando quitarnos o balón, o rolling é o xiro. Aproveitando ombro con ombro, xiramos. E ímonos para outro lado, facemos un cambio de ritmo e saímos e deixamos a nosa defensa atrás. Erros máis salientables no rolling. Vímonos en moitos partidos. Xente que intenta xirar para adiante. Isto remata nun combate de sumo, por experiencia, vos lo digo. Outro erro que temos, facer o rolling moi adiantado e quedarnos no medio, non proteger o balón, que entón das tempo de defensa a xirarse e a collerte o balón no medio. Ten que ser un xesto moi rápido, porque senón o defensa vai reaccionar. Todo o tempo, todo momento do xiro, tens que levar protegido o balón. Esa é para aquí. O balón sempre ben protegido. No terceiro bloque, temos as técnicas para liberarnos dunha posición que xa temos. Cando non queremos seguirnos co balón, queremos ou pasalo ou tirar, temos dúas alternativas, podemos facer o pase, que se pode facer coa man ou co puño, pase coa extremidade superior, e despois temos o golpeo para tirar ou para pasar co pé, que se pode facer co peine ou co interior. Pase coa man, vamos xuntar as dúas técnicas neste vídeo. Entón, explicaremos xuntos a técnica de pase coa man, se o can nos deixe, e a técnica de pase co puño. Son moi semellantes, temos que levar o balón como nunha bandeixa. Este pase non é permitido, que é falta. Entón, a idea é levar o balón na man e coa outra, golpeamos, ten que ser un golpeo nítido, se facemos este, é falta igualmente. Entón, a idea é, marcamos o golpeo, co puño vamos lle dar máis forza, sale un pase máis recto e máis forte, coa man gañamos un poquinho máis de dirección, pero perdemos forza. Fixadevos que dou co talón da man, non se dá con isto, que normalmente é unha causa tamén de lesións. Este brazo non se move sen sentido, senón que marca a dirección do meu compañeiro. Despois é importante que se estire, que non quede moi pegado ao corpo, que senón só podemos facer pase de dous metros. Os erros comuns son este, que falamos, da distancia do brazo, soltar outro frecuentísimo, soltar o balón e golpear, eso... perdemos, incluso aquí abaixo, perdemos precisión, como estades vendo, perdemos forza, podemos mancar o ombreiro do brazo que golpea, e sobre todo tamén expomos moito o balón a un corte dun adversario. Cando eu vou dar un pase, teño un adversario cerca, se fago así, doulle tempo. A terceira técnica que temos aquí, a parte dos pases de coa man, son os pases co pé. O pase co pé utilízase para distancias máis lonxanas, por exemplo, incluso máis que estas, para tirar recto a porta ou para pasar co pé recto, a técnica é moi sinxela. Coloco no frontal, o corpo ben erguido, deixo o balón abaixo, moi parecido á técnica do solo, pero golpeo e a punta das miñas dedas, do meu pé, apunta na dirección onde quero mandar. Digamos que todo o meu corpo se orienta nesa dirección. O pase vai ir máis recto, máis baixo, máis plano e máis rápido. Normalmente é un pouco menos preciso tamén. Esa idea sería... Como vedes,
a forza hai que regulala, senón o compañeiro pues ten que correr máis. Outro erro que acabades de ver é que se golpea con esta técnica moi bombeada, o balón perde precisión. Esta técnica é para un pase recto e baixo. Non temos que buscar máis. Para este objetivo é para o que facemos este pase. Vale? Outro erro frecuente é que o pé non nos manteña esa estabilidade, non nos manteña esa dirección coas dedas que vos decía. Entón o balón normalmente tenderá a ir, neste caso, se vai así, vai recto. Se eu co pé non teño esta estabilidade, vai ir para un lado ou para outro. O hook pass ou hook kick, que é co pé, co interior, é un pase que se emprega máis para pases máis seguros, de moita distancia, ou cando teño un compañeiro sol, ou cando teño unha distancia cómoda coa portería e quero asegurar o tiro, porque ten máis precisión. A desventaxa é que o balón vai máis exposto, vai máis alto, e se hai un defensa preto, doulle opción. A idea sería, a diferencia, neste caso, é que me poño lateral, utilízase moito cando se quere tirar desde unha distancia que dominamos, e se quere tirar con máis precisión, poñome lateral, aonde quero tirar, neste caso a Iago, collo o balón coas dúas mans, solto con unha, golpeo co interior, facendo un pouco xiro, e termino marcando a dirección que quero mandar. Entonces, a idea é esa. Como vedes, como pase, se o compañeiro non está só, é un pase... É un pase malo, non debes usarse só cando estás só. Como tiro, nunha falta, por exemplo, é unha técnica boa, porque se ten bastante precisión. Aí vedes un erro. Fixen o movimento para golpear co empeine e acabei golpeando para golpear co interior e acabei golpeando co empeine. Co cual o tiro saíume en diagonal, non me saíu na dirección. Aí xa o fixo con máis normalidade. O erro principal neste exercicio é a colocación do corpo e completar todo o ciclo. Coloco o corpo, deixo caer, golpeo co interior e termino xirando. Entón buscaríamos un pouquinho eso. Vale? Esa dirección, eso é como se fai un pouquinho o hook kick. Por último, que non o menos importante, é a defensa. Para atacar, como les digo sempre os dianteiros, hai primeiro que defender. Se non roubamos o balón, pouco vamos a atacar. Os dianteiros non cheiran bola. Traumas de xente que non sabe atacar. Hai 4 reglas ou truquiños para defender ou intentar roubar o balón. O side-to-side charge, que é ombreiro con ombreiro. O checking, que é defensa co corpo. O black down, que é bloquear un balón. E o near hand tackle, que é o intentar roubar o balón coa man, canto outro controla. E comezamos agora un por un. Comezamos co side to side charge. Cando un dianteiro vai coa balón, normalmente leva protexido, porque o que tal. Unha das cousas que intentamos facer para desestabilizarlo intentar roubar o balón é carga. Carga ombreiro con ombreiro. Cargamos, recibe a carga, porque normalmente, primeiro, se o pillas de pouco estabilizado, podes quitar o balón, porque escapase da man. Senón, como se fai a carga? A carga é sempre ombro con ombro. O brazo é o cóbado pegado ao corpo, porque senón, se o sacas, é falta. Non podes sacar o cóbado. Tens que cargar. Moi importante é transmitir con unha perna ben pegada, a perna que está carando do outro rival, ben apoiado no chan e transmitindo a forza dende a outra, para facer unha carga seca e forte. Nada de cargar saltando así, que se o tío está ben no corpo, eu salto e quedome
e voume para outro lado. E ainda encima, el sigue correndo, eu teño que recuperar a carreira. É moi importante transmitir, é ombreiro con ombreiro. Se vamos un pouco para adiante, pasamos de lado. Se vamos un pouco para atrás, quedámonos detrás. É estar, vas correndo o seu carón e cando ves que estás, cargas. Se cargas na espalda e falta, se cargas no peito tamén. Entón, eso é unha cousa tamén importante a ter control da situación. Un pouco co cu nun cilindro, rodillas, cadeira e pés nun cilindro, un pé un pouco adiantado e coas mans. É moi importante que as mans non estén así, nin así. As mans é parte da superficie que lle estamos tapando o noso adversario. Cando máis cubramos co corpo, sen estar así, porque así non é efectivo. Así, coas mans, máis difícil é, máis fácil é chegarlle o balón, chegarlle o pase, chegarlle a bloquear o tiro. Erros moi importantes. Os defensas temos que ser moi listos. Por exemplo, se temos a portería deste lado, o importante é balancear o pé dereito para adiante, de tal maneira que te deixas con esta man corta a posible tirapaus ou o pase hacia dentro e envías o atacante hacia a banda, hacia un sitio. Vas así, coas man e podes chegar a bloquear. Sempre é importante xogar a onde queres enviar ti o dianteiro. Eso indícalo co pé. Nada de estar así, porque se estás así e el ven en carreira, dites que xirar. Se estás así, se estás un pé diante e xira por aquí, xa estás así, xa estás ao carón del para meterle a man. Hai que cambiar de pé, dependendo da dirección que leve o contrario. Sí. Se eu vou para aquí, el ten que estar así, porque podo salir para aí. Se eu vou nesta dirección, el adianta outro pé. Entón, ten que haber moito xogo, tipo pés de boxeo. Eu teño que estar colocándome inmediatamente, dependendo do que me faga o dianteiro. Algo que na xente non lle gusta defender é que tens que estar sempre moi intenso, sempre moi enriba, sempre presionando, atacante, para robarlle o balón. Así, en un momento de despiste tens que estar aquí, o carón, preparado para a súa carreira, para o seu pase, para unha axuda. Nada, desto tamén é importante que ten que poder convertirse nas outras técnicas de defensa. Entón, se eu estou así defendendo, el leva o balón, eu estou así, se el me sale correndo, teño que poder convertilo nun roubo coa man do lado que corresponda. Se el intenta tirar porque se va agobiado, teño que poder convertilo nun bloqueo do tiro ou nun roubo de balón. Entón, é importante que incluso se el xira para atrás, eu lle poda cargar. Temos que ter sempre esas pernas rápidas para poder reconvertir a técnica nas outras. Agora imos co near hand tackle, é a carga coa man. Isto é que o dianteiro vai correndo coa bola e nós, aproveitándonos, aquí todo ten o seu uso, aproveitándonos do tackle, metemos a man para quitar o balón. É así, en plan, incomodando o dianteiro, que en ningún momento sentase cómodo, que lle sinxelo tirar, facer algo. Erros máis comuns deste, moita xente, sobre todo ao comezo, intenta ir coas dúas, así. Non se pode, isto non é rugby, non se pode placar. Non se pode agarrar as dúas, así, e intentar meter a man que non corresponde. Ti, por exemplo, a distancia máis corta e máis rápida, meter así, ou este movimento. Se faz este, el xira, fai un xiro, e ti quedas vendido. Xa tes a portería, ten que sair outro defensor a axudarte. O mesmo seguindo recto, se sigue recto, se eu fago así, ainda que el siga recto, no momento que eu fallei unha, teño unha acción. Se eu lle dou coa man contraria, teño unha acción para robala. Se eu lle dou coa mesma man, podo estar todo o tempo ao lado del, e creas moito agobio no dianteiro, que tamén probablemente intente liberar o balón das primeiras como sexa, ainda que sexa un mal pase ou un mal tiro. E despois outro erro frecuente, para aquí nesta xogada, é que se o dianteiro leva o balón, lle podes estar encimando, pero tens que estar, sobre todo, moi atento ao no momento que eu fago solo, que é cando mo tens que roubar. Ou hai moita xente que golpea moito cando o balón está asegurado, pero cando se fai o bote ou cando fai o solo, parece que descansa. Eso é o contrario.
A última técnica que comentaremos neste cursiño pois é o block down. O block down, o bloqueo, non se pode facer co pé. Non vale a plantiña típica do fútbol, nin tampouco pararlle un tiro así. Temos que pararlo coas mans. Entón, o balón tira coas mans. O balón tira, que vai tirar o dianteiro, normalmente nun tiro a porta, ainda que tamén se podría bloquear nun pase largo, nun pase longo. Eu calculo a trayectoria que vai facer ese balón e intento interporme coas dúas mans. A técnica desto é poñer os brazos diante da cara, porque senón, se facemos así, o balón vai me vir as narices, non me vai quedar ganas de bloquear a seguinte. Poñer as mans nesta dirección, porque eu o que quero é que se o balón rebota en min, non lle vaya ao mesmo equipo, senón que vaya en línea recta hacia a miña dirección. E despois, non, o que busco é poñer, cortar o balón, non cortar o golpeo, porque as miñas mans non lle gañan a súa bota, e non quero levar un botazo nas mans. Entón, a idea sería, nese momento eu cortei, vou hacia o balón e intento recuperar. Erros frecuentes, abrir as mans, o que vos decía, balón á cara, non o vamos facer. Poñer as mans nesta dirección. A idea sería desto. Se eu toco o balón así, o balón lle volve a él. Non gaño nada. Outro erro frecuente, meter nos pés. Tampouco vamos facer, peligroso para os meus dedos. E outro erro frecuente, facer o bloqueo e non estar atento ou incorporarse rápido a cara o balón. A idea non é bloqueo e me quedo a celebrarlo, porque bueno, é unha técnica que a xente lle gusta moito e sempre vai recibir un aplauso. Pero tens que seguir. Bloqueo e sigo pensando no balón a recuperar. Entón aquí terminamos un poquinho este vídeo, agardamos que vos guste. Lembrádevos que a maiores destas técnicas solo podedes correr co balón 4 pasos ou o tempo correspondente a esos 4 pasos. Tampouco podemos estar no sitio quietos máis de 4 segundos. Con eso xa podedes defendervos un poquinho no gaélico. Graciñas por apoiar a este deporte. Agardamos por vos en calqueira dos equipos que estánse a formar en toda Galicia, tedes equipos que están comenzando en todas partes. Se queredes información deso, podedes consultar no Facebook, na páxina da Asociación Galega de Fútbol Gaélico, na páxina de calquera dos equipos, tamén a páxina que vos recomendamos a consultar é a da Selección Galega de Fútbol Gaélico, que tamén está moi interesante agora pola convocatoria da selección á Copa do Mundo de Abu Dhabi. Chao, bonal. Chao. Feliz ano. Feliz ano.